Hoxe imos darlle a lingua, pero non como estades a pensar. Sí, porque seguro que xa estades pensando en cousas porcas, Pois non, imos falar do galego, mal pensadas. Efectivamente, imos falar de algo maravilloso que lle aconteceu a nosa lingua alá pola Idade Media. E precisamente por iso, a partir de agora, imos falar en rima. En rima. En rima, neno, en rima. No antigo reino de Galicia, alá polo século XIII, aparecen documentos que ilustran o que acontece. Ata ese momento, dende Ortigueira a Verín, para calquera documento que precisase un adulto, procedía a redactarse no que era o idioma culto, que coñecían só uns poucos, e que se chamaba o latín. Latín. Moi usado polo cura, pero non polo labrego, e sendo necesario que o entenda quen consinta, redactado no ano 1230, aparece o primeiro contrato en galego. No reino era o idioma que falaba todo o mundo, tanto para facer unha broma como para dicir algo profundo. E a clase acomodada, que non era outra que a nobreza, seguro que con certeza preparaba así unha velada. Quero ver a mesa ben chea con comida e o viño que non falte, que corra sen medida. Algo máis quere o señor? Sí, música, por favor, que traian un trovador. E todos estes señores, poñendo cartos en riba da mesa, foron patrocinadores da lírica galego-portuguesa. Chegaron músicos peregrinando aos que non lles foi nada mal. Só teño que ir adaptando algunha canción provenzal. E así, gracias ás cantigas de amor, acabaron co peto cheo. E podemos comprar quillo para unha cea informal de picoteo. E séculos antes de saber o que eran as redes sociais, chegaron cantigas brutais de escarnio e maldicer. E non había unha peza feita con delicadeza. O que tedes no medio das pernas son as cousas terribles. Nin dentro das peores cavernas vin xeollos tan horribles. Xeollos tan horribles. Pero só por estes lares creamos un xénero importante, onde a muller nos cantares é a que leva a voz cantante. Así que miremos orgullosos E orgullosas. Orgullosos e orgullosas o noso en Vigo por ser Galiza terra das cantigas de amigo. E amiga. Xa muller, pero que non rima. Seríame unha illa de San Simón? Oh, San Simón, un queixo impresionante. Agora non interrumpas, cantante. E tamén tivemos mulleres moi destacadas, como foi o caso de María Valteira, que chegou a ser soldadeira en condicións nada doadas. E non esquezamos outras grandes figuras. Martín Codax, Airas Nunes, Bernal ou Mendiño, que merecerían grandes esculturas. Mais o empregamos para marcas de viño. E quedan fora moita xente, máis de 170, que foron esquecidos finalmente dunha forma moi cruenta. E todo acabou rematando coa chegada de Isabel e Fernando. Que meteron a cultura galega en grandes apuros, no que se deu en chamar Os séculos escuros.